Hola, son Pablo do Carmermo e vou vos ensinar esta casa de aquí no videoxogo Minecraft e no programa de deseño Home by Me. A bioconstrucción é construir con materiais de baixo impacto ambiental. Esta casa está feita con panéis de aluminio nas paredes de fora. E nas paredes de dentro está feita de pladur. Moitas casas actuais están feitas de cemento, o que é algo perxudicial para a saúde, porque ten materiais pesados, como o cromo, zinc, etc. Esta casa está pensada para moitos aspectos, algúns deles son a luz. Nesta casa, a luz entra ao amanecer polos ventanais de atrás, e ao anoitecer, a luz solar entra polos ventanais da fachada. A cor da casa en xeral é branca, eso dá sensación de lexanía, a paisaxe frío desta e casa relaxación. É de mar e de campo. A calefacción da casa vai por medio de chans térmicos. E por último, no norte, que esta parede de aquí, só hai tres ventanas pequenas. Como vedes, en Minecraft podese facer desde a casa que ti queiras ata o instituto. Como vedes aquí, que este é o instituto Cachada, que empecín a facelo. Podes facer o como queiras, porque Minecraft é un xogo de construcción, de supervivencia, pero con bloques. Como vedes, este é un bloque. E entonces fixen esta casa, que tamén a fixen Home by Me, como veredes nesta foto. Este é por atrás a casa, que tamén veredes a foto ahora mismo en Home by Me. Ten dous teitos con inclinación, pero como pudestes observar no programa Home by Me, non se poden facer moitos teitos con inclinación dunha parede interior. Ahora vou dar paso á casa. Á esquerda temos isto todo aberto sin paredes, e aquí está o salón, co sofá, cunha mesita e ca tele. Despois pasamos ao comedor, que temos a mesa coas sillas e un cuadro. Despois temos aquí a cociña, ca súa neveira, cos mobles, co grifo, e ca encimera con todo, outro cuadro. Despois vimos por aquí e vamos ao cuarto da lavadora, onde se tende a roupa e todo. Que tamén temos unha porta que dá a unha terracita, como podedes observar. Despois vamos ao corredor, que leva a, primeiro, a un armario onde se poden guardar cousas, e despois leva a dúas habitacións. A primeira, as dúas son iguales, pero esta ten o teito máis alto, porque leva inclinación. Un armario, a mesilla e unha cama doble, e a televisión. Despois, pasamos á segunda. A segunda é o mismo, un armario, a mesilla, a cama doble e a televisión. O que pasa é que a diferencia é que ten o teito máis baixo, están orientadas a distinta dirección. Aquí temos outra porta exterior que vai dar a terracita esta. Ahora pasamos ao cuarto de baño de baixo, que está sin amueblar porque non se pode. E ahora subimos. Arriba temos de primeiros unha porta das escaleiras. E despois aquí temos un armario para guardar cousas e outro armario. Despois temos o cuarto de baño de arriba, que é moi amplio, como vedes, e co teito sempre con inclinación. Aquí temos o vestidor con dous armarios dobles. Aquí temos o escritorio doble, co seu ordenador e co seu teclado. E aquí temos a cama máis grande da casa, a habitación de matrimonio, co seu cuadro. Aquí temos unha terracita que vai dar afora, que podemos ver as vistas. Como vedes, esta é a casa no programa Home by Me. Aquí podes facer entre usted. Como vedes, aquí teria desa casa. Perdón, porque non se aprecia ben, porque o fondo é blanco e a casa é blanca, pero vese algo. Bueno, aquí debería estar o primeiro teito con inclinación, pero neste programa non se pode facer porque non che deixa a partir dunha pared
interior, dixe. Vale, primeiro pasaríamos ao salón. O salón, pois é así. Despois, non como habería dese Minecraft. Despois aquí teríamos o comedor, a cociña. Despois, o cuarto da lavadora é onde se tende roupa, é a secadora e todo. Despois, o baño de abaixo. Despois, pasaríamos a habitación da dereita, a do teito alto. E despois, pasaríamos a habitación da esquerda, que as dúas teñen unha porta e van dar ao xardín de atrás. Despois xa pasaríamos á planta de arriba. Na planta de arriba, despois das escaleiras cunha porta, temos de enfrente xa o vestidor. Despois o baño de arriba, o máis grande, que ten unha bañeira e unha ducha. E despois, por último, xa estaríamos na habitación de matrimonio, que ten dous escritorios para as dúas persoas e a cama grande. E por último temos o balconciño con vistas. Cabe decir que toda esta casa foi feita a partir dos planos reais, que os deixarei por aquí.